As obras da Vía Verde do Salnés chegaron ao seu final. O itinerario completo xa é unha realidade grazas ao traballo dos concellos de Vilagarcía, Caldas e Portas, coa colaboración da Xunta e da Deputación de Pontevedra. Para a Administración Autonómica, este itinerario é un exemplo de economía circular e aproveitamento dos espazos naturais. E ven a ser pois o perfecto exemplo de economía circular, de dinamización de esa economía, de, ademais, saber como en plena pandemia puidemos sacar adiante esta obra e que ao final pois o resultado é para o disfrute de todos aqueles que se queiran achegar para pois degustar en todos os ámbitos o que é o noso patrimonio natural. As obras da vía chegan ao seu final tras o remate da parte correspondente á Xunta de Galicia. A Administración Autonómica destinou preto de 200.000 euros para a posta a punto da Ponte do Umia, as zonas de esparexemento e as sinalizacións. Tratábase de conservar, pero ao mesmo tempo dar seguridade, poñendo unha tarima de madeira, anclaxes, seguridade ao seu carón e despois, por suposto, xa o que toda a sinalética onde tamén pois hai desde aparca bicicletas pasando por esas zonas de descanso. A conselleira destacou a colaboración dos tres concellos para realizar este proxecto en conxunto. Para os concellos é moi ilusionante a posta en marcha deste itinerario. Decir que hoxe por fin acabouse a Vía Verde, podemos disfrutar todos os veciños dos tres concellos desta nova Vía Verde e que disfruten todos. O éxito está garantido e, bueno, pois iso é un mérito das tres institucións que se xuntaron para participar en isto e aparecen a máis elementos tan icónicos, sobre todo no paisaxe da vía, como a restauración da ponte, que é algo moi celebrado pola veciñanza. En breves, tanto nos medios digitais como nos medios escritos de Ferrocarrís do Estado, a Vía Verde do Salnés xa vai a estar incluída e vai a ser un reclamo máis a nivel nacional. Todas as partes implicadas continuarán traballando para o seu mantemento e a súa promoción. A Vía Verde preséntase como unha opción moi destacada para ter en conta nesta época tan complicada. O itinerario ten unha lonxitude de case 10 km de paisaxes naturais íntegramente ao aire libre e con zonas de descanso.